celebrarase o 24 de novembro. Creemos que é unha actividade que aínda que no seu momento suscitou pois as dúdas de seguir facendo ou non, pois realmente creemos que é unha actividade de ocio que os nosos maiores pois demandan de maneira continua, non? Creemos que, igual que se fan outro tipo de actividades, de concertos para xente moza ou concertos de rap ou outro tipo de actividades, creemos que esta é unha actividade específica para os nosos maiores nas cal eles disfrutan, pasano ben e a que demandan de maneira continuada, non? Dende o Concello agradeceron a colaboración de numerosas empresas do municipio que fan posible esta celebración da que defenden a total transparencia, dende que se sacou a licitación o servizo. As empresas que colaboran con nós son varias, todavía non podemos citarlas a todas porque siguen chegando todavía as colaboracións a través de ingresos bancarios ou mesmo talóns que chegan ao Concello e colaboran con nós, por tanto, moi agradecidos e agradecidos estamos por que o fagan. Lembrar tamén que desde que chegamos levamos as contas moi claras en canto a comida dos maiores, cousa que non pasaba con anterioridade. Se saca a licitación o servicio e, por tanto, facémoslo todo de forma transparente, clara e legal. E sabemos exactamente canto custa o Concello, que custa ten para o Concello, cal é o aporte das empresas e cal é o aporte das persoas que asisten á comida, non? Os interesados en asistir xa poden pasar polo Concello para reservar a súa praza no Departamento de Servizos Sociais.